Saúdos en Soltando Estacha, no magazine da Liga Galega de Traiñeiras, trofeo Xunta de Galicia. Imos repasar as 4 regatas que se celebraron durante a última fin de semana. Comezamos nas instalacións da ETEA, onde o sábado arrancou a Liga B masculina coa 27ª edición da Bandeira Concello de Vigo, organizada polo Club de Remo Virxe da Guía. Esta temporada son 11 os equipos que compiten na segunda categoría da Liga Galega. Hai 5 embarcacións máis que o pasado ano, e na primeira das quendas remaron 3 dos conxuntos que son novidade. A filial de San Bertolomeu Bersí, a Cabana de Ferrol e Puebla B compartiron serie. 4 longos na ría de Vigo e ao remate do primeiro, a filial de Meira viraba en cabeza. Tanto San Bertolomeu como Puebla, que compiten na Liga A, optaron este ano por inscribir os seus filiais na segunda categoría. Chegaba a Cabana de Ferrol en terceira posición, por detrás dos da Pobra do Caramiñal e de Meira. San Bertolomeu manexaba máis de 10 segundos de vantaxe, pero na terceira virada a súa tripulación ia levar un bo susto. Un dos seus remeiros caeu a auga e malia facer o último longo cun menos, os do Morrazo impoñíanse na súa ría por diante de Puebla B e da Cabana de Ferrol. Poñíase en marcha a segunda quenda con Chapela, Megrove, Cedeira e os anfitrións de Virxe da Guía. Estas 4 embarcacións rebaixaron o remate do primeiro longo, o tempo que establecerá nese punto a filial de San Bertolomeu. Chapela e a Megrove non puideron seguir o ritmo que marcou Cedeira. E unha das traiñeiras que este ano regresou á Liga B fíxose co triunfo na súa serie. Chapela finalizou a 8 segundos, a Megrove a 11 e Virxe da Guía equivocouse de carreiro na entrada en meta e quedou fora da regata. Por último, para pechar esta bandeira Concello de Vigo, comparecían na última quenda Vila de Cangas, Castropol, Narón e Mugardos. As dúas representantes de Ferrolterra distanciáronse no principio e foron rebaixando os parciais marcados por Cedeira. O ecuador da regata, ao remate do segundo longo, chegaba a Narón con 3 segundos de marxe sobre Mugardos. Terceira viraba Vila de Cangas e máis descolgada marchaba Castropol. Quedaban 2 longos e a emoción manteríase ata o final. Mugardos virou a par de Narón a conclusión do terceiro parcial e os dous equipos da zona de Ferrol acabaron xogándose o triunfo ao sprint. Aí temos ese axustado desenlace no que por 1 segundo e medio Narón lograba a victoria e o primeiro mallot de líder da Liga B. Entraba en meta Vila de Cangas sexta e Castropol sería novena. Aleida González, patroa de Narón, vestía a camisola amarela e recibía a bandeira Concello de Vigo. Sabemos que temos equipos para poder disputar regatas, pero bueno, é o primeiro ano que nos vamos ver así tan arriba e, bueno, ahora é o difícil. Pues una ilusión, la verdad una ilusión, volver a la Liga de Traineras después de años sin estar e intentar pues ir mejorando. Clasificación da bandeira Concello de Vigo con Narón primeira, Mugardos segunda e Cedeira terceira, 3 conxuntos de Ferrolterra copando a zona alta da táboa na Liga B. Desembarcamos na Pobra do Caramiñal, onde o domingo houbo dobre cita co trofeo Xunta de Galicia. A primeira bandeira feminina Alicruza encargouse de activar a Liga Feminina, competición que esta campaña volve dar outro paso cara adiante. Participan 8 embarcacións, 2 máis que o ano pasado. As mulleres da Liga Galega preparábanse para a primeira xornada. En a quenda inicial remaba Cabo da Cruz, defensora do título, xunto a subcampeoa Tirán Pereira e a 2 equipos que se sumaron este ano á Liga, Mugardos e Puebla. 6 longos, mesma distancia no campo de regatas da Pobra, que posteriormente ian afrontar os homes. Cabo quixo marcar territorio en do principio e comezaba o terceiro longo con 18 segundos de vantaxe sobre Tirán. Mugardos situábase terceira e cuarta a Puebla. O esforzo das remeiras moañesas de Tirán, que mentres vían como a súa desvantaxe respecto a Cabo non deixaba de medrar, a súa vez tamén se ampliaba o seu colchón de segundos sobre a súa perseguidora Mugardos. A Liga Feminina ten este ano 10 bandeiras. En esta primeira, Cabo da Cruz estivo intratable. Finalizou con 44 segundos de vantaxe respecto a Tirán. Mugardos terminou terceira e co vento facéndose notar, Puebla entrou cuarta. Todo apuntaba que había unha traiñeira da segunda quenda que podía chegarse aos tempos de Cabo. Esa era Chapela e así foi. As remeiras da área longa dominaron con autoridade a serie que compartiron con Salgado, Perillo, Ribeira e Rianxo. Chapela completou os 2 primeiros longos, superando en tan só 2 segundos o rexistro das de Boiro.
Perillo viraba en segunda posición, Ribeira terceira e Rianxo cuarta. Chapela buscaba dar a badalada, pero pouco a pouco foise afastando das referencias de cabo. Nova Ciaboga para Chapela, que a falta de 2 longos cedía 6 segundos sobre as de Boiro. Perillo sempre en segunda posición, e as dúas embarcacións do Barbanza, Ribeira e Rianxo, seguían bastante igualadas. Último parcial para Chapela, que se anotou a súa serie. Perillo tampouco tivo problemas para finalizar segunda, e o pulso polo terceiro posto decantouse a prol de Ribeira. No campo de regatas da Pobra, primeira bandeira e primeira camisola amarela da temporada para Cabo da Cruz. Clasificación da bandeira feminina alicruza con Cabo, Chapela e Tirán, o igual que na Seral, con Perillo cuarta e Ribeira quinta. Seguimos na Pobra do Caramiñal coa segunda xornada da Liga A. San Bertolomeu Oversea presentábase como líder da Seral na 16ª bandeira Concello da Pobra. Dúas quendas lanzadas para empezar. Na primeira tomaron a saída os anfitrións de Puebla, Salgado Perillo, Vila Xoán e Rianxo. Estas embarcacións ocupaban da 9ª a 12ª posición na clasificación da Liga A despois da cita inaugural da anterior fin de semana en Muros. E a continuación entraba en acción Esteirana, Mecos, Cesante Roda Vigo e Muros, as 4 traiñeiras situadas entre o quinto e o 8º posto da Seral. Puebla, Vilaxoán e Rianxo, moi parellas a conclusión do segundo longo. Perillo era que cedía algo de tempo. Cruzábanse as traiñeiras da primeira e a segunda saída. Entre as 4 que comenzaron antes, todo seguía igual na cuarta virada. Parece a repetición, pero non o é, con Puebla, Vilaxoán e Rianxo igualadas. Tras da segunda saída, pugna entre Mecos e Cesante Roda Vigo, que marcaban os mellores tempos de todas. E loita de veciños entre Esteirana e Muros. O día cada vez estaba máis revolto. Vemos a chegada a meta de Puebla, que conseguiu distanciarse de Rianxo e de Vilaxoán. Cuarta acabou Salgado Perillo. Os tempos das da primeira saída melloráronos Cesante Roda Vigo, indo de menos a máis, e Mecos. Final axustado cos de Redondela, por diante dos do Grove. Pola súa banda Esteirana superou a Muros, pero ningunha das dúas mellorou o tempo de Perillo, cuarta na quenda inicial. Faltaban por remar na Pobra as 4 primeiras da Seral, Mera, Bueu de Carsa, a filial de Cabo da Cruz e San Bertolomeu Oversea. A líder Meira tomaba dianteira e metíalle 4 segundos a Bueu de Carsa no inicio do terceiro longo. Estas dúas embarcacións do Morrazo moveranse en menos de 2 segundos na primeira xornada, pero nesta ocasión, no seu primeiro cara a cara da temporada, San Bertolomeu estivo un chanzo por riba de Bueu. Con 17 segundos de marxe, a terca de Meira conseguiu a súa segunda vitoria da temporada. Sí que houve incerteza no duelo por ser segunda, con Bueu superando por 1 segundo a filial de Cabo. E o pano desta quenda de honra baixou no Mera, sexta na clasificación global. Bandeira Concello da Pobra para San Bertolomeu, líder invicta da Liga A. En general, sabiendo a lo que podemos aspirar este año, creo que cumplimos el objetivo, que era perder los menos puntos posibles. Quedamos moi cerca dos puestos de cabeza, aí en menos de 2 segundos, así. Ben, levamos boas sensacións, foi unha pena non poder quedar un pouco máis arriba, pero ben. Creo que tenemos buen bloque y que lo podemos mejorar incluso, o sea, no nos vemos como favoritos, pero tampoco subestimamos a los rivales. Clasificación da regata con San Bertolomeu, Bueu e Cabo, mesma orde que na Seral, con Mera cuarta como revelación. Para completar este resumo, regresamos a Ría de Vigo. No día despois de iniciar o seu calendario, a Liga B do Trofeo Xunta de Galicia celebrou a 31ª edición da bandeira Concello de Cangas. Toma de temperatura segundo marca o protocolo COVID, antes de volver a auga cando non transcorreran nin 24 horas da primeira regata da temporada. Fin de semana intenso para a competición na que os equipos buscan o ascenso de categoría. Atendendo a clasificación do día anterior, a primeira quenda contou con Virse da Guía, a Cabana de Ferrol e Castropol. Os vigueses remaban polo carreiro número 1 e ese foi un factor a ter moi en conta. Nas 3 series venceu a embarcación que se moveu máis cerca do Peirao. Virse da Guía quería sacarse a espiña da cita inaugural cando sendo os locais quedaran fora da regata ou entrar na meta por onde non lles correspondía.
onde os vigueses empezaban o terceiro longo Castropol e a Cabana de Ferrol, os asturianos por diante. Os representantes da urbe olívica, coa súa cidade ao fondo, vencían con claridade, vitoria de Virse da Guía, e por pouco Castropol non se viu sorprendida pola Cabana nos metros finais. Vila de Cangas, o equipo local, remou na segunda quenda, xunto a Megrove e as filiais de San Bertolomeu, Bersí e Puebla. Outra vez, a trañeira que se movía polo carreiro número 1 conseguiu unha ampla vantaxe antes do ecuador da proba. Nesta virada a Megrove sacaballe 17 segundos a Vila de Cangas, mentres que no duelo entre filiais, Meira marchaba bastante por diante de Puebla. Nos dous últimos longos, a Megrove confirmou a súa sobresaínte regata, que a colocaba momentaneamente primeira. Vila de Cangas tamén melloraba a Virse da Guía, Meira batía a Castropol e Cabana, mentres que Puebla pasaba a pechar a táboa. Restaba a quenda de honra con Narón defendendo o liderado diante de Mugardos, Cedeira e Chapela. Cumpriuse a teoría e foi Mugardos a quen desta vez voou polo carreiro número 1. O ritmo dos mugardeses deixouse en resposta aos seus veciños de Narón e tamén a Cedeira, que ia por diante de Chapela. Mugardos non se relaxou en ningún momento, máis ben todo o contrario, e venceu por 17 segundos de diferenza. Narón conseguiu no último longo darlle a volta aos 4 segundos de vantaxe que arrastraba con a Megrove. O que non puido conservar foi a camisola de líder, que agora pertence a Mugardos. La verdad que disfrutamos bastante la regata, fue una regata bonita. Ayer nos quedamos ahí a 1,5 segundos de poder conseguir la victoria, pero bueno, hoy hicimos un buen trabajo, venimos trabajando bien durante la semana y hoy hicimos un buen trabajo en el agua y claramente estamos muy contentos del resultado. Unha boa regata, pero somos un club humilde, levamos un ano sin remar, vimos, o sea, hai que soñar, pero os pés na terra e pola próxima regata. Clasificación da bandeira Concello de Cangas, con Mugardos, Narón e a Megrove. Na xeral, empate a puntos no máis alto entre dúas traiñeiras da Ría de Ferrol.